Bueno, é o momento de dar grazas. Bueno, grazas a todos vos que viestes a participar deste momento histórico. Grazas ao noso obispo Antonio que presidiu a celebración e a todos nós que participamos e que celebramos. Hoxe fechamos un ciclo, unha débeda que xa levaba anos pendente. Eu collina no ano 2013 e ainda si tardamos en fechar, da que isto xa viña de atrás. Por iso que quero dar en principio, pois o que iniciou todo isto, que foi Pepita, cando donou, pois a familia donou o terreo arriba en Aragonta. Despois continuou Don Constantino, bueno, é todo o que vemos toda a historia que sabedes que veus despois. A Don Luis o Bispo Mérito, que hoxe dixo que non podía vir, pero que prometeu que virá un venres, porque sabedes que os venres tenemos aquí celebración. Empezamos xa o venres que ven de San Benito, que si que non temos. Así que, a ver, cambiamos, vamos a chegar a un acuerdo. Cambiamos o venres de San Benito, que temos en Peullar, cambiámoslo polo sábado do Cristo, vale? O sábado do Cristo, o domingo a festa aquí, pois o domingo, o sábado do Cristo, temos aquí esa celebración, así que acordadevos. Bueno, pois iso, Don Luis que virá un día, e logo pois, todo o proxecto que se ideou a partir dese encargo. Bueno, a Ceferino, arquitecto, que foi o que diseñou a idea, un diseño novedoso, pero un diseño que, bueno, que quería ser punto de acollida, como decía Don Antonio, que quería ser lugar de encontro con mesmo Jesús, con Deus, encontro como comunidade, por iso logo temos ali o tema dos salóns. Bueno, pois, grazas por ese proxecto e grazas por todo o traballo. Grazas ás empresas que traballaron aquí, pois, algunhas de fora, o Velo, os Funciones do Velo, a Quintería Ojea, de aquel lado, os Gildo, tamén, que se encargaron de iluminación e de sonido. Grazas aos veciños do edificio, que tiveron que aguantar as obras. Algún día, ata as tantas da noite, porque non quedaba máis remedio, sufriron os efectos colaterales do que significa estar de obras. Grazas tamén, pois, a alcaldía, o concello, porque sempre estivemos da nosa man para facilitar o noso traballo, para axudarnos no tema de papeleo, que non podeis imaginar o que significa de papeles, que cando non controlamos diso, pois ao final é tremendo, ton pendente sempre do que foi toda esta obra. Grazas ao Bispado, porque foi tamén que estivo detrás, a Delegación de Economía, a Suso, que aparte, pois todos os coñecedes, a Martín, a Lorena, a María, que tamén estiveron aí pois, con papeleos, a Delegación de Patrimonio, que hoxe pois, non pode estar a Santi, e a Andrés Palomera, que temos aí unha foto, pois, a pobre home, pois aí, os seus achaques aquí, compartindo, a liturgia, a Don José Pucho, pois, por guiaros, e por quitarlle tanto ferro, o que era moitas veces de dicir, non te preocupes que vais aí. Tamén unha mención especial ao Concello de Economía, da Diocese, polo que puido ser e non foi, pero bueno, hai solucións que non serán miñas, corresponderá a outro parcelas. Un agradecemento tamén especial pois, son dos compañeiros que sempre estiveron aí e hoxe que fueron tamén acompañarnos, sufriron os desvelos, hai unha maravillosa ducha esperando para que a compartas e al obispo, e tamén hai un sofá, o sea que podedes turnarvos e demais. Grazas tamén a miña familia que está por aí, os meus amigos, que viñeron tantos tamén, a miña fillada e demais, que
que, bueno, pues me estuvieron aí tamén pendentes, saben do que hai. E grazas, me falta, se me deixo alguén sinto moito, pero bueno, creo que non agarraron moito máis. Grazas, hai dúas persoas que saben todo o que supuxo todo isto, que un é Deus e outro é Kiko. Kiko, que foi o que tallou as imaxes. Kiko, sen Kiko isto non estaría adiante, porque non solamente porque fixera as imaxes, senón porque estivo pendente, apoyando, acompañando. Kiko, hai unha idea, que se parece se... Bueno, vamos a unha volta, vamos a ver. Mira, podemos facer así e tal. Kiko, cambiamos isto. Bueno, vamos facer unha maqueta e probamos tal. E tal xoves, eu pensei que empezara a capela, non me pico da noite, cando paso por aquí, que viña a fazer unhas cousas, bueno, eche a capela aberta. E entonces entendidas, que estaba dentro, Kiko traballando. Bueno, pois, eu creo que Kiko tamén se merece ese agradecemento especial. Foi moito máis que un escultor, un artista. Foi para mí ese apoio que sabe de todo o que hai por detrás e que, bueno, que non lo levaremos a tumba ou lo levaremos por aí un día tomando un vídeo. Bueno, pois nada, eu remato iso agradecendo a todos e sobre todo iso animando a que isto sexa pois signo do que é unha parroquia que vive, que celebra, que comparte, que fagamos disto un espacio vivo. Sabedes que, bueno, pois buscamos as celebracións, a catequese e todo iso sexa participativo. Pois este é un medio máis, non é un fin, é un medio que nos asume. E nada, de remato, pois, como di o cántico de Simeón, agora, Señor, podes deixar a tu servo e en paz.